É que estamos nun momento dun profundo cambio. Posibiliten que as persoas se desenvolvan pois unha vida nas vosas casas, nos vosos postos de traballo, e parece nesta reunión, e de xeito moi específico, pois ao presidente da Confederación o motivo desta reunión e os contidos da misma. Importante tanto para, neste caso, a Xunta de Galicia e a Consellería de Verdade, que lle posibilita pois, ter unha vida en certa medida previa. Bueno, pois moitas gracias. Bueno, antes de comenzar, e en esta línea de intentar achegarnos ás empresas, de que haya pois, unha línea de prestixio, de empregabilidade no sector da formación profesional, queremos tamén plantexarlle no día de hoxe pois, un proxecto educativo pioneiro en Galicia que entendemos vai a reforzar tanto o prestixio da propia formación profesional como a capacidade que os alumnos desta rama educativa poden aportar pois, coñecemento e destrezas, neste caso as empresas que se forman. Imos a debatir, imos a plantexar o que denominamos os máster de FP, os máster de FP que son cursos de especialización que están orientados e dirixidos a aqueles alumnos de formación profesional que xa titulados, tanto de grado superior como de grado medio, que van estar centrados nunha serie de especializacións concretas que entendemos son fundamentales para o mundo da empresa a corto e a medio prazo. Cuestións como Big Data, cuestións como a fabricación intelixente, cuestións que en certa medida van orientadas a dar resposta con personal, con profesionais altamente cualificados, neste caso, pois as empresas que poidan colaborar ou colaboren coa formación profesional. Creo que é unha aposta de futuro, unha aposta que vai aportar unha alta dosis de especialización e de capacitación ao alumnado, por unha parte, e por extensión as empresas cando se coloquen en elas, pero que obviamente non podemos facer solo dentro da perspectiva educativa e é necesario unha implicación que sabemos que vai haber por parte, neste caso, do sector empresarial. É fundamental que centremos unha línea formativa no ámbito da formación profesional acorde coas demandas empresariais, é fundamental que por parte das empresas se confíe, como se está confiando, nos titulados de formación profesional para formar parte das súas plantillas, e é tamén fundamental que haya unha adecuación o máis axustada posible entre as demandas das empresas e a produción educativa desde a perspectiva dos ciclos e das áreas de formación profesional. En este sentido, tuvemos xa varios contactos, nos cuales estuvemos intercambiando diferentes liñas de traballo e queremos seguir traballando e presentando proxectos que entendemos poden ser de presente e sobre todo son de futuro. Por unha parte, a colaboración que levamos tido nos últimos anos co mundo das empresas, co mundo da empresa en Galicia, pois se materializa nunha altísima cuota de empregabilidade dos alumnos de formación profesional. En casos da formación profesional dual estamos por riba do 92%, no caso da formación profesional ordinaria en cuotas do 80%. Estamos tendo tamén moi boa relación desde a perspectiva das lo que se denominan as prácticas en centros de traballo, as FCTs, que de xeito ordinario implican en torno a 12.000, 11.000 alumnos. Obviamente, o curso pasado pois, foi menor por a situación pandémica, e do mesmo xeito tamén na formación profesional dual, onde este curso estamos presentando unha oferta formativa en FP Dual que implica a un significativo número de empresas, algunhas das máis representativas de Galicia, dos sectores pois, máis punteiros e máis competitivos, e queremos seguir traballando na aposta decidida por impulsar a formación profesional como unha gran oportunidade para os alumnos que a cursan, porque desenvolven parte da súa formación nas propias empresas, co cual
adquirir unha formación especializada moi concreta, pero tamén para as propias empresas que poden evaluar e poden dotarse de recursos humanos dunha alta formación.